A Costa da Morte. En tempo agora de tertulia de políticos, imos falar como facemos os xoves habitualmente, bueno, pois cos nosos representantes no Parlamento Galego, os nosos deputados polo Partido Popular. Rubén Lorenzo, que tal, Rubén? Moi boas. Hola, moi boas, Polo señor. Partido Socialista temos a Patricia Iglesias. Hola, Patricia, moi boas. Que tal, vos boas? Que tal? E tamén temos a Óscar Insua aquí nos nosos estudios polo Bloque Nacionalista Galego. Que tal, Óscar? Moi boas. Bos días a todos e todas. Bueno, un par de temiñas para falar hoxe. Os vamos un poquinho máis tarde do habitual, que me paseo de tempo, así que a ver si somos capaces de facelo dinámico e que dé tempo de, bueno, de que haxa varios turnos de intervención. Quería empezar a falar co tema das axudas, que anuncia esta semana a Xunta de Galicia para axudar as mariscadoras a repoboar os bancos marisqueiros e, bueno, pues as críticas que fan, por exemplo, dende Camariñas, de que esas axudas non sirven para elas, non se poden acoller a esas axudas. Patricia, como vemos este tema e bueno, que se pode facer? Pois efectivamente, eu estiven tamén xa en contacto tamén ca Cofradía de Mariscadoras de Camariñas e, como diste, como ben apuntabas, non se poden acoller as axudas que anunciaron, anunciou o Consello da Xunta, o 23 de marzo, de 22,7 millóns de euros, basicamente porque está unha decisión de paralizaron o plan de explotación. Xa unha petición o 5 de decembro de 2025, materializouse a finais de marzo do 26 e formalizaron esa veda. É un requisito, digamos, que non se poden acoller estas axudas que se van a instrumentalizar a través dun convenio de colaboración con determinadas cofradías, pero quedan fora as mariscadoras de Camariñas precisamente por estar unha situación, digamos, de paralización da actividade. É certo que con esa solicitud de cese de actividade, pois as mariscadoras están a recibir o subsidio por cese, do ISM, con cargo, por tanto, ao Goberno de España. Ese paro coñecido como axuda de paro, pero bueno, o que vemos aquí é unha total deixación de funcións por parte da Xunta de Galicia, da Consellería de Mar. Un día dinlle que sí que iban a estar dentro das axudas, ao día seguinte chaman para decir que non, que continúen con solicitude de formalización da veda, é dicir, un total pitorreo, que é o que un pouco me transmiten a min decisións absolutamente contradictorias. E o certo que hoxe están fora das axudas anunciadas pola Xunta de Galicia dos 22,7 millóns de euros, e sobre todo responde porque non é unha crise sobrevida, é unha responsabilidade directa da Xunta do PP, non a situación, digamos, de levan sin recoller marisco pois moito tempo, non hai berberecho, non hai ameixa, é dicir, a situación é de absoluta deixación de funcións por parte da Xunta de Galicia, da Consellería do Mar, que sempre digo, hai que recordarlo, é unha competencia exclusiva da Xunta de Galicia, non é do Goberno de España. Óscar. Pois nada, a ver, a situación de Camariñas é crítica e a cuestión é que no resto de rías agora, pois tamén, debido ás choivas que tiveron, pero que Camariña non se día solamente as choivas, como todo o mundo sabe. Desde o Bloque levamos tempo pois reivindicando unha liña de axudas específicas para as de Camariñas. Por qué? Pois porque de cada vez que sacan unha axuda, pois poñen un requisito que é que, pois que colleran na temporada anterior, pois algo, que tuveran horas de traballo. Claro, se en Camariñas levan paradas un montón de tempo, pois entonces nunca se van a poder coller. Non se poderon acoller as axudas de setembro e non se poderon coller as axudas deste ano. A situación que temos agora é que a gran maioría están de baixa ou están en excedencia, e as que pediron o paro no ISM foron 10. A 8 deronllo, pero a 2 non llas deron. Entón, que era unha situación que nos advertíamos que podía pasar. E a cuestión é que vai haber un montón de mariscadoras que non van a poder un montón. Estas 2, por exemplo, te reclamaron, pero non van a ter máis axudas. E as que van a ter a axuda do paro non a van a ter por un montón de tempo. Veremos a ver os meses que lles dan. E con independencia de que teñan esa exención da cuota que todo o mundo pedimos e que o Bloque leva peñado tamén moito tempo ao Goberno do Estado, non vai ser suficiente, porque con 600 ou 700 euros que van facer? Eu pregúntolle a calquera dos que nos están escuitando que fan con 600 ou 700 euros, ainda que non teñan que pagar a Seguridade Social, e ainda por riba que non van a poder coller nada. Entón,
a situación é crítica e estamos vendo como, por exemplo, onte as mariscadoras en Noia xa recibiron aí cunha manifestación a conselleira do Mar. Non, por qué? Pois porque estes convenios que tamén queren facer cas cofradías non van a ser suficientes para resolver a súa situación. Nos, xa digo, desde o bloque vamos a seguir, estamos do lado das mariscadoras e vamos a pedir que se cree unha liña de axudas específica para elas, porque é necesario e nos damos a cara, non nos escondemos, non? Decía outro día a miña compañeira no Parlamento, Rosana, que a deputada de Camariñas que estaba ausente dos debates. É certo, estivo ausente dos debates, que non das comisións nin do Parlamento, porque estaba ali. Outra cousa é que non defendera a posición cando levamos os problemas de Camariñas, non? Bueno, mismo que fixo Rubén tamén onte, non? Cando debatimos o tema do biogás no Parlamento, que estivo ausente do debate, non do Parlamento, que estivo ali, que votou despois en contra da nosa proposta, pero se ausenta, non? E parece mentira que unha persoa que aspira a alcaldía de Carballo, dicir, que non quere dar a cara, dicir, cando temos os problemas, non? É dicir, que, en fin. Pero xa digo, é dicir, co tema das mariscadoras temos un problema moi grave, moi crítico, e desde logo necesitamos, e non seguiremos insistindo, un plan específico da Xunta que ten competencias exclusivas, é dicir, para que sobreviva a actividade marisqueira en Camariñas. Rubén, eso de Camariñas, e se queres contestar tamén o tema do biogás. Rubén. Anda, pues perdemos a comunicación con Rubén Lorenzo. Hola, Rubén. Bueno, pues nada, pues intentamos recuperar esa chamada que perdíamos, que estaba ahí, que antes saludamos con él, a ver qué nos di. Patricia, si quieres comentar algo máis sobre este asunto, puntualizar algo. Bueno. Sí, bueno, un poquinho en la línea apuntada por Óscar, estou de acordo, non? En ese sentido, nós tamén temos registradas iniciativas que se debateron tamén na Comisión Octava, na de Pesca e Marisqueo, sobre ese, de acordo que hai que pedir un plan específico para a ría de Camariñas e para o marisqueo de Camariñas, porque o certo que hoxe en día ese paro que están cobrando, porque é certo que tampouco pode suplementar pues como se fora un traballo, non? Bueno, pues non se poden conformar con esa axuda, que ten que ser extraordinaria por esa actividade, e temos que poñer enriba da mesa axudas específicas da situación que están vivindo en Camariñas, que non se pode comparar con outra ría, como ben apuntaba tamén Óscar, non? É verdad que do convenio de Noia, que se manifestaron tamén as mariscadoras onte, que se foi a conselleira a firmar o convenio, non? Quedan fora tamén as mariscadoras a pé. É algo moi curioso, non? Hai mariscadoras de primeira, de segunda, entonces, bueno, é un tema que ao final van facendo parches a Xunta de Galicia, axudas, digamos, que nós tampouco estamos moi de acordo con esa forma, digamos, de formalización dos convenios, non? Debería ser moito máis transparentes. Vamos a deixar a Rubén, que ahora estás aí, non? Que sí, ti escoitabas, pero nós a ti non che escoitábamos. Sí, agora sí, non? Sí, señor. Veña, pois adiante. Ben, bueno, primeiro desmontar ese capote que lle quere botar o señor Inso ao BNG de Carballo. Deben de estar bastante nerviosos coa candidatura do Partido Popular á alcaldía, porque non fan máis que intentar desacreditar o portavoz de Carballo, non? Decir que eu, cando me tocou debatín, estaba os dous presentes na Comisión Sexta, que é a de Industria, da que eu son portavoz, e o grupo considerou que o tema da planta de biogás no pleno se debería de tratar a través do portavoz de Medio Ambiente, e así se fixo, e eu estaba presente, e ali estiven. Outra cousa é o relato que logo queiran os grupos levar a cabo, non? E despois tamén defender un pouco a quen non está para defenderse, non? Que é a señora Mouzo. A miña compañeira Paula Mouzo sí que estivo debatindo con vostedes sobre esas axudas. O 17 de marzo debatiron vostedes na comisión. O 28 de abril debatiron vostedes na comisión. E para de contar. Estaba Paula Mouzo ali presente. Así que, sí, pero para de contar, porque foron dúas veces de 6 ou 7. Acaba de mentir. E despois houve unhas preguntas, se me deixan acabar, houve unhas preguntas en decembro, en abril e en maio, nas que en dúas ocasións estivo presente na comisión, e nunha ocasión, o 21 de maio, estivo ausente por enfermidade. Así que eu pido ao señor Inso que presente pero ausente do debate, que é o que quere decir. Estivo debatindo
Dúas levou veces ela solo, de aos 6 ou debates. 7 ou de 8 veces que levamos Pero o tema. entón xa non é o que acaba de decir vostede. Así que, Sí, primeiro, sí, como que non? non intenten Eu aclarei, manipular e non intenten facer sangue con alguén que non está para defenderse. Afortunadamente, no Partido Popular somos solidarios uns cos outros e somos conscientes da realidade. Sangue non, que non cheja sangue ao río. Bueno, bueno, xa sabemos cal é o estilo de cada quen. A ver, evidentemente, ninguén nega que a situación das mariscadoras, especialmente as de Camariñas, é unha situación moi complexa, non podemos negalo, non? E as causas son multifactoriais, non se poden achegar a responsabilidade á administración autonómica. Dito isto, a administración autonómica creo que é pouco sospeitosa de abandonar as nosas mariscadoras e a nosa xente do mar. Sempre estivo ao seu lado e intentando colaborar con eles en todo e con elas en todo o que se lle plantexou, en todos os problemas que non son poucos que se lle plantexan no día a día, non? Xa se fixo unha adaptación do plan de xestión debido a esa suspensión temporal da actividade extractiva. E esa medida vai a permitir ás mariscadoras acceder ás prestacións por cese de actividade nese réxime especial do mar, non? Pero claro, esa movilización, o sea, esa adaptación ao plan de xestión non responde nin a unha iniciativa do BNG nin a unha iniciativa do Partido Socialista. Isto foi unha proposta trasladada pola propia Conselleira do Mar nunha reunión mantida coa agrupación de mariscadoras de Camariñas. Reunión que se fixo para buscar a situación complexa que ninguén nega que están vivindo. E tamén para facilitar que se poidan acceder a estas axudas por cese de actividade, como decimos, mentres continúan facendo os traballos de regeneración dos bancos marisqueiros. Traballos cos que está colaborando a Consellería do Mar. Polo tanto, esa situación catastrófica, unha vez máis, ese discurso de por anos sin facer nada, de poñer todo negro e de que todo é culpa da administración local, caise polo seu propio... da administración local non, Perdón, da administración autonómica, caise polo seu propio peso. E se lles importara a situación das mariscadoras, non só de Camariñas, sino de todo Galicia, xa estarían aprobadas as exencións das cuotas da Seguridade Social. Tamén é certo. Estamos vendo anuncios unha e outra vez por parte do Partido Socialista que se quedan en nada. Fíxose que se pode facer, sabes que hai unha tramitación parlamentaria e fíxose, registrouse a excepción das cuotas de Seguridade Social en períodos de inactividade. Señora Iglesias, pero se fume, porque eso tampouco vai a solucionar o problema das mariscadoras. Pero que eso tampouco vai a solucionar o problema. A ver, deixa de que aclare Patricia e depois seguimos. Evidentemente comprometeuse en Cabo de Cruz, onde hubo unha reunión con todo o sector. O delegado de goberno estaba tamén José Ramón Gómez Besteiro. Registrouse a proposta legislativa para a exención de cotas de Seguridade Social durante os períodos de inactividade, con efectos retroactivos. Ademais, efectos asimilados á alta, é dicir, que non lle van perxudicar en futuras prestacións. É dicir, hai compromiso e feitos. Pois a ver se é verdade, parlamentaria, porque evidente, eu estou de acordo con vos. Pero o que digo, os tres grupos estamos de acordo nese sentido, pero tamén temos que ver que os deputados e deputadas galegos que están no Congreso que vai facer, se as ordes van vir desde o señor Feijóo perxudicando mellor as mariscadoras galegas, porque aquí estamos vendo moitas veces que Cal foi a votación no Senado? Pregunto, estás informada? Sí, estou informada. E cal foi a votación no Senado? Sí, bueno, o tema de... Das excepcións das cuotas da Seguridade Social. Cal foi? No Senado o PP aprobou esas exencións. Bueno, pero que o Partido Socialista no Congreso leva 7 prórrogas para evitar aprobar esas axudas tan necesarias. Polo tanto, aquí cada quen ten que aportar o que pode e o que este na súa man. Está quedando claro evidentemente que tamén son críticas con esas prórrogas. E digo xo aquí de verdade, sincerándome. Patricia, pero feito que miramos podemos ahora ver nas redes sociales do Partido Socialista de Galicia o señor Besteiro dicindo que está todo solucionado.
A ver, Rubén, evidentemente saberás como a mí que unha tramitación parlamentaria hai que modificar a Lei de Seguridade Social. Pues entón recoñecemos ou non estás de acordo. Non sabes cal é o trámite parlamentario, que hai que modificar unha lei que ten impacto na Seguridade Social, na Tesorería da Seguridade Social. Bueno, que me estás falando? Bueno, pues entonces a ver que votamos diputados e deputadas do PP no Congreso, porque o que vemos aquí que Feijóo de maneira ordinaria está dando ordes de votar en contra de moitas medidas legislativas que perxudican a Galicia. Eso é a realidade. Leven o Real Decreto e xa van a ver como o Partido Popular... O feito que a proposta de modificación da Lei de Seguridade Social está... Bueno, conto que ao final, decir, as mariscadoras son as perxudicadas. E aquí o que hai que facer é intentar axudarlas. Así que... Hai que mirar por adoptar medidas resolutivas. Para eso estamos, para eso nos pagan. O que digo é que os deputados e deputadas do PP a ver que van facer no Congreso. Eu espero que apoien esta modificación da Lei de Seguridade Social, exención de cuotas e paralización de actividades. Bueno, pues quedan esas... Queremos todos os grupos representados no Parlamento galego, supoño. Quedan bueno, claros os puntos de cada un dos partidos, porque quedanos case sen tempo, quedanos 6 minutiños para chegar ás 2 da tarde. Eu quero abordar tamén un pouco o tema do polígono empresarial de Bertoa e as queixas feitas polos propios empresarios, non? Esta mesma semana, con tema da circunvalación a Carballo, que non hai, bueno, queixas de que non hai un calendario claro, e, bueno, tamén as paradas de autobuses, que finalmente, pues, onte mesmo se anunciaba que si xa están a partir deste próximo lunes van a estar operativas esas dúas paradas de autobús. Así que nada, pido ahora si brevedade, 2 minutiños ou minuto e medio cada un. Óscar. Pois nada, a verdade é que nós tamén estamos preocupados, non, por esas manifestacións de Coxén, a xerencia do parque, porque desde logo tiveron unha reunión outro día que a xerencia de infraestructuras e non ven nada claro o tema dos prazos. E é preocupante porque, claro, a ampliación do polígono ten que ir tamén pois simultánea pois a esa circunvalación, porque o que non pode ser, e eles se queixaban de que xa as empresas, bueno, pois estaban poñendo pois os vehículos polo medio do tráfico pesado, polo medio do pobo, e que non hai esa conexión ca saída sur, non? Pero máis preocupante, e todo hai que decirlo, son os incumprimentos do Partido Popular e de Rueda, porque Rueda estivo o 20 de novembro de 2025 en Carballo, non? Cando foi o tema, bueno, para inaugurar as obras estas da avenida e para anunciar as obras da avenida de Fisterra, e dixo que a travesía de Carballo, a variante e o polígono que iban a estar listos para 2028. Eso dixo el, e se non, imos ás hemerotecas e está aí. E ao final o que vemos é que os incumprimentos de Rueda e do Partido Popular, pois, están aí patentes, non? E ese compromiso que tiña que ter con Carballo, pois non se fai. E aí dai esa preocupación. E son demandas históricas, non? Que, como igual co tema das paradas, que nos alegrámonos que por fin se puxeran as paradas, porque é un centro, o polígono de Carballo, un centro de traballo, con moitas persoas, non? E estaban demandando desde sempre que se fixeran. O que pasa que, bueno, ainda non lle comunicaron ao Concello de Carballo que iban a meter esas paradas. Eso sí, tiveron moita prisa para anunciarlo, do cal nos alegrámonos, pero, bueno, xa digo, son demandas históricas que ben se podían facer antes e que, bueno, e que aí vemos. Bueno, e tamén o tema das peaxes, non? Remato, que estamos aí loitando para que quiten as peaxes, porque aquí todos son promesas, pero como vemos, as promesas de Rueda cada vez máis se constata que non se cumple. As peces deixámoslo por outro día. Patricia, os teus 2 minutiños. Bueno, pois eso, a historia da circunvalación do polígono industrial a circunvalación, o polígono e tamén a zona do barrio de Chorís de Carballo, pois eu sempre digo que é unha historia interminable, o día da marmota. Unha proposición non de lei do Partido Socialista acordouse por unanimidade o 20 de marzo de 2026, este impulso unha reivindicación, penso que histórica. A última novedade real que temos desta variante é 1 de agosto de 2025 que sai no DOGA o tema da información pública do proxecto do trazado. Pero despois vemos a realidade é que temos que nos orzamentos de 2026 medio millón de euros, onde vamos con medio millón de euros, é dicir, que non hai ningún tipo de intención de iniciar as obras da variante neste ano, é imposible, ni siquiera sigue para a redacción do proxecto de execución, é dicir, que é clave para a mobilidade esta variante, clave para a seguridade viaria da zona do barrio de Chorís, non? Donde pasas, hai colexios, hai polideportivos, hai perigosidades no punto de vista de seguridade viaria, é clave para o desenvolvemento económico de toda a comarca de Bergantiños, que tería que ir paralela a esta circunvalación coa
coa ampliación do polígono de Berto, é dicir, que non poden ser sucesivas, ten que ser simultáneas estas dúas obras de infraestructuras necesarias. E, bueno, eu tamén falei ca Asociación de Propietarios do Polígono de Berto onte mesmo, e si que me din o tema da liña tamén de bus e a parada no polígono, que é unha reivindicación tamén histórica neste sentido. Nós tamén o levamos a Comisión Sexta, e sí, ese anuncio, non? A ver se non queda en anuncio, non sei, como di Óscar, que non se comunicou tampouco formalmente. En principio hai data para poste que o luns, así que malo será que non quede en anuncio. Verémoslo o luns. Déixame a Rubén, que se non quedamos sin tempo, que se me acaba o programa. Patricia. Unha de cal e outra de area. Veña, Rubén. Moi rápido. A solución para quitar o tráfico pesado da Vila de Negreira non me cansarei da Vila de Negreira, non, perdón, do Chorís, non me cansarei de decilo. Está na man do BNG de Carballo. O BNG de Carballo goberna dende o ano 2003 en Carballo e ten aprobado o plan xeral no ano 2016 con unha ampliación da Vila de Negreira que quitaría o tráfico pesado do barrio do Chorís. Un barrio que ten un colexio, un instituto, unha zona deportiva. Estamos de acordo que hai que quitar o tráfico pesado, pero a solución tena o BNG de Carballo. Sí. Isto non é óbice para que non se faga a circunvalación. Hai un compromiso da Xunta de Galicia para facer a circunvalación. No, para estar lista en Estánse 2028. avanzando nos trámites. Vai ser verdad? Se teño 2 minutos e me interrumpides, Claro, non son capaz de deixa. que teño que decir. Ben, estánse avanzando nos trámites. Patricia fixo mención, xa está o trazado aprobado. O orzamento é o acorde a cada momento no que se teña que facer a tramitación. Polo tanto, no ano 2027 haberá un orzamento acorde aos trámites que haxe que facer no ano 2027. Ben, compromisos e promesas incumplidas de Rueda. Igual que o que decía o BNG co tema da continuidade da autovía da Costa da Morte. Xa se pode ver material no trazado da continuidade da autovía da Costa da Morte e este verano van a empezar as obras. Xa está adxudicada a obra. Así que eso de que as promesas incumplidas de Rueda caise polo seu propio peso novamente, porque os feitos matan o relato. Bueno, menos mal que a xente non é tonta na Costa da Morte. A travesía de Carballo, quen ten que licitala e executala é o Concello de Carballo. Pero vai estar para 2028 a circunvalación. Eso dixo Rueda, estabas ti ali. Vai a estar, sí ou non? Hai un compromiso do presidente da Xunta e da Conselleira de Infraestructuras de que tanto a ampliación do polígono como a circunvalación van a levar unha tramitación paralela. No, dixo 2028, está nos titulares do ano pasado. Hai que marchar, non dá tempo a máis, así que, bueno, pues nada, seguiremos outro día. Patricia, Rubén, Óscar, graciñas aos tres, son aperta. Gracias. Gracias.